no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas. Como cada semana damos a benvida a unha nova edición de Informar. Estaremos na Pobra, onde falaremos co patrón maior para coñecer de primeira man como está a ir a campaña marisqueira de verán. Falaremos tamén de varias novas relacionadas con portos e daremoslle conta dunha proba deportiva só apta para os máis experimentados nadadores. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. Escaseo bivalvo nas concesións da Pobra, o que obrigou os mariscadores da flote a reducir os topes. Rianxo celebra esta fin de semana a exaltación do mexillón organizada polo Club de Remo da localidade. Unha travesía a nado entre a illa de Sálvora e Vilagarcía de Arousa completará as 3 probas da Triple Coroa Illas Atlánticas. Balance desigual entre os mariscadores da Pobra, mentres os de a pé están a cadar bastantes bons resultados, os de a flote víronse obrigados a rebaixar os topes ante a escaseza de bivalvo. Igual ou mesmo mellor que o pasado ano, de momento este é o balance da campaña de marisqueo a pé na Pobra grazas á aparición de pequenas cantidades de berberecho durante os primeiros meses. Non poden dicir o mesmo no sector a flote. A pé, penso que como o ano pasado, incluso mellor, tuveron aí tamén uns meses que solamente puderon aproveitar a mellor 2 ou 3 mesiños que lle apareceu un pouquiño de berberecho, que nós pensábamos que este ano iba a aguantar, pero ao final morreu tamén casi todo. Entón hasta abril, maio ainda sacaron algún berberecho, pero despois morreu, e de xaponesa, como todos os anos, máis ou menos, están tendo. Ora, a flote xa cambia o conto. A flote este ano temos bastante menos que o ano pasado, eu calculolle 40% menos. A fina está desaparecendo, xa é unha cousa que ven desde 2014-2015 a pasos axidantados e temos que capear, como sea. A escaseza de ameixa obrigou a reducir os topes ata 3 ou 4 kilos dependendo da praia. O ano pasado estábamos en todas as praias a 5 kilos e xa se ven as capturas que se demostran nos balances do ano pasado que se collía casi todo o mundo. Este ano temos 4 kilos nunhas praias e 3 noutras e hai veces que non se collen, nin os 3 kilos. Os prezos pola contra son bastante bons, como adoita acontecer nos meses de xullo e agosto, cando aumenta a demanda de marisco. A parcela témola un pouquiño baixa con respecto ao ano pasado, pero a grande, o que pasa que claro, non haber grande, estamos na mesma, pero precios estamos tendo, podían ser un pouquiño mellores, pero bueno, dentro do que cabe, non vamos a pedirlle peras al olmo. Para paliar a merma de produtividade, a Confraría ten previsto acometer unha actuación de rexeneración con fondos propios, que se virá a sumar o proxecto solicitado á Consellería do Mar para a recuperación de terreo productivo. Estamos intentando facer un plan de rexeneración pola nosa conta, pequeniño, de aportar grava aquí a parte da flote. Eu tamén falei cos da pé, que se querían tamén se lle podía apartar áridos, ese tamén xa é cuestión da súa agrupación. Estamos intentando, tamén temos un proxecto pola Consellería para meter áridos nas playas. Hoxe o dixen sempre, aquí o único que cambiou foi a línea de costa, a contaminación das aguas, e neso non tuvo que nada que ver o mariscador. Entonces, recuperar parte do terreo que temos enterrado, como digo sempre, en toneladas de hormigón, toneladas de asfalto, toneladas de ferro, e hai que recuperar sitio. Porque donde collemos a meixa fai 25 anos, ora nas collemos, porque agora hai coches aparcados.
Así as cousas, agardan tamén que a Xunta desenvolva dunha vez por todas un estudo para a xeración de berberecho resistente á martelia, para poder así recuperar un dos recursos principais da ría que leva anos desaparecido. Falamos agora de varias novas relacionadas con portos de Galicia, entre elas a aprobación de varios plans de usos portuarios, entre eles o de Muros. A Consellería do Mar, a través do ente Portos de Galicia, vende aprobar os documentos de delimitación de espazos e usos portuarios, o denominado Plan de Usos, en varios peiraos da comunidade, entre os que figura o de Muros. O documento recolle o ordenamento do solo e a distribución das actividades que se desenvolven no dominio público portuario. Nel defínense os usos e as actividades que se realizan en cada caso e distribúese o solo portuario para o desenvolvemento futuro das distintas actividades que conviven nos peiraos. Portos de Galicia informou ademais de que xa está moi avanzado o estado de tramitación do plan de usos doutros peiraos da zona, concretamente o de Ribeira e a Pobra do Caramiñal. No Consello de Administración tamén se informou do estado de tramitación de diversos plans especiais de ordenación portuaria. Así deuse conta de que está en fase de tramitación ambiental o de Cambados e vense de remitir tamén ao Concello de Poio o de Combarro para que inicie o trámite ambiental. Todo listo para a apertura da nova lonxa de Ribeira que podería comezar a operar a vindeira semana. Nos últimos días, Portos de Galicia procedeu á instalación das cámaras de videovigilancia e das barreiras para impedir o paso de vehículos non autorizados. Unha vez estea en funcionamento a nova instalación, procederase tamén á reordenación do tráfico, habilitando só un sentido de circulación en cada carril para facilitar a entrada e saída de vehículos pesados. Estes cambios só serán efectivos cando haxa actividade na lonxa, restablecéndose a normal circulación fora das horas de traballo. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Suxerimoslle agora un plan para esta fin de semana en Rianxo, xa que ali se vai celebrar a Festa do Mexillón, organizada polo Club de Remo da localidade. A Festa de Exaltación do Mexillón de Rianxo chega este ano a súa 8ª edición. Organizada polo Club de Remo Rianxo, en colaboración co propio Concello, a cita hoxe en día é un dos referentes gastronómicos da comarca do Barbanza. Terá lugar esta vindeira fin de semana, os días 5 e 6 de agosto, na Alameda, no Campo de Arriba. Este ano serán un total de 7 as receitas que se elaborarán. En eses 8 anos levamos moitos platos feitos, levamos concretamente 20 platos diferentes, elaborados, quitados das cabezas da xente que pon os fornos a traballar ano a ano, para que a xente que veña ao pobo non só que vese ao polo que visite, sino que tamén que marche contento cos platos que se desarrollan. Este ano concretamente vamos facer 7. Hai cousas que non se poden cambiar. Creo que cando un plato sale exquisito, pois hai que darlle unha pincelada e pouco máis. Este ano non vamos a facer un plato innovador, vamos a darlle unha pincelada, como dixen antes, e intentar que o terramar, que ese plato, digamos, que o ano pasado pois acabou en nada, e intentar pois que darlle un toque máis de calidad e intentar poñelo aí para servicio dos consumidores. Os outros serían, como sempre, vapor, empanada, tigres, croquetas, vinagreta, escabeche e terramar. Creo que non me queda ninguna atrás. Todas as receitas estarán realizadas co mellor produto da nosa ría, neste caso o mexillón, que cumpre cos máis estritos controis de calidade para darlle ao consumidor as máximas garantías posibles, prevéndose repartir unhas 3.000 racións. Que a xente o sepa, que cando ven a unha festa deste tipo, pois que sepa que os mexillóns pasan por controles moi exhaustos diariamente, que todo vai ir con unha denominación de orixe protexida, como levamos a 8 edicións, que o fan non diferente o mexillón, pero sí que sabemos o mexillón de onde procede. En este caso é totalmente daqui, por o seu entorno, por o seu hábitat, un mexillón moi noble,
moi rico, o mellor o tamaño non é especialmente grande, pero sí é verdad que o sabor é moi importante. Temos preparado para 3.000 racións aproximadamente, entre elas destacar as 800 de vapor que se fixeron o ano pasado, 800 kilos, que serían como unhas 1.000 racións, e o resto sobre as outras 6 recetas restantes. Os kilos destinados en vianda pois son sobre 350 kilos, que dan o orixen ás outras 2.000 racións pendientes das 1.000 que había comentado do vapor. O alcalde Adolfo Muiños destacou a importancia da cita que organiza cada ano o Club de Remo, que serve, ademais de exaltar un dos produtos típicos da localidade, para recadar fondos para o club. Tras a xouba, o outro produto estrella co que nos sentimos identificados no noso concello, na nosa ría, co mexillón. Mais aquí esta festa ten a particularidade, o aliciente que supón para nós, que é organizada polo Clube de Remo, unha asociación deportiva, polo tanto que se recauda vai para ese clube de remo que ocurra e moi ben, deixan de bogar durante un fin de semana para enredaren con a saber cantos platos de elaboración de mexillón e botar man desa carpa que fai que sexa unha das grandes actividades festivas no noso concello. A cita gastronómica incluirá, ademais da degustación, un gran número de actividades paralelas, como son os bautizos de mar en motos acuáticas totalmente gratuitos, diversas actuacións musicais e ata un parque de hinchables para os máis pequenos. Máis dun 100 de nadadores atreveránse coa terceira e última proba da Triple Coroa Illas Atlánticas, unha travesía entre a Illa de Sálvora e Vilagarcía de Arousa. A máis longa e tamén a máis exixente polas condicións meteorolóxicas e o tamaño da ría a máis grande de Europa. Esta é a carta de presentación da travesía entre Sálvora e Vilagarcía, que supón a última das probas embarcadas na Triple Coroa Illas Atlánticas, precedida pola desenvolvida en 2015 entre Ons e Sanxenxo, e a do ano pasado que partía das CIES con chegada a Baiona. Máis dun 100 de nadadores participarán na proba, que partirá de Sálvora o día 2 de setembro. E a verdade é que sigo absolutamente impresionada coa realización desta proba e cos valientes que van a realizala, pero que ademais aquí engádese un elemento para nós determinante, que é o lugar, o entorno natural no que se vai realizar esta proba, que vai unir, repito, unha das illas que compoñen o Parque Nacional Illas Atlánticas co Concello de Vilagarcía. Polo tanto, si discurre polos nosos paraxes naturais, si esta proba discurre polo noso patrimonio natural, a Conselleira de Medio Ambiente, Beatriz Mato, a Dirección Xeral de Patrimonio Natural, non podía por menos que apoiar decididamente esta proba, que vai a dar ou vai a ser outro dos elementos que dé a coñecer ao resto do mundo, e digo o resto do mundo porque esta proba se vai seguir en un montón de medios de comunicación, que vai a dar a coñecer que temos en Galicia todo unhas xoias naturais como son, repito, a Illa de Sálvora que conforma o Parque Nacional das Illas Atlánticas. Durante o percorrido verá 6 puntos de habituallamiento e numerosas embarcacións de control para garantir a máxima seguridade de todos os participantes. Los van a salir de la playa del Almacén a las 9 menos cuarto de la mañana, si las condiciones nos lo permiten, en 4 grupos, un grupo lento, un grupo intermedio, un grupo rápido y un grupo muy rápido. Van a salir en 4 grupos, divididos pues cada uno con su gorro identificativo, con sus embarcaciones y calles de apoyo. Durante la prueba se van a establecer 6 pasos de control y avituallamiento, que son de paso obligado para todos los nadadores cada 4 kilómetros. Ahí les hacemos un control de paso a todos los nadadores y ahí van a poder comer y beber geles, bebidas energéticas, y si necesitan cualquier urgencia pues van a tener ibuprofeno, si a lo mejor pues si tienen algún tipo de sobrecarga muscular lo van a poder pedir en los barcos de apoyo, ¿no? Para nosotros la seguridad de esta prueba es uno de los elementos más importantes, ¿no? Para eso hemos trabajado intensamente durante todo el año para que los nadadores se sientan arropados durante la prueba. Vamos a contar con más de 30 embarcaciones motorizadas, más de 30 kayakistas, motos acuáticas, aparte de las embarcaciones de control que van a estar cada 4 kilómetros. Van a ser embarcaciones tradicionales de la ría de Arousa. Los 2 primeros son barcos tradicionales del Grove, los 3 siguientes van a ser galeones de la Illa de Arousa.
y el último, también es un galeón de Vilagarcía de Arousa, el galeón Carril. Queremos, hacer también un homenaje a la cultura tradicional marítima de Galicia, y por eso queremos que las embarcaciones tradicionales salgan al mar y que los nadadores vean la riqueza que tiene esta ría de Arousa. A chegada está prevista a praia de Compostela, en Vilagarcía. No caso de que as condicións meteorolóxicas non acompañen, deseñouse un percorrido alternativo con saída e meta neste areal, pasando pola illa de Arousa. Todos os participantes que completen as 3 probas recibirán un diploma da Traslatio Xacobea, mentres que os gañadores desta última proba recibirán como trofeo unha moeda exclusiva acuñada pola Fundación Ruta Xacobea Mar de Arousa e Ulla. Nomes tan destacados como Hugo Ribeiro, Rebeca Santos ou Sergio Torres competirán nesta proba, que destaca ademais pola súa vistosidade, descubrindo os segredos de Sálvora, unha das grandes descoñecidas do Parque Nacional. Xunto con Cortegada, o cual tamén nos alegra, unha das grandes desconocidas do que é as componentes do Parque Nacional Illas Atlánticas. Precisamente cando había certo debate sobre a declaración de Patrimonio da Humanidade, decía que ese Parque Nacional non sería o mismo si excluímos o que son os valores complementarios de islas como a de Sálvora ou Cortegada. Embarcacións tradicionais acompañarán os nadadores e será posible seguilos dende terra en puntos como a Ponte da Illa. A organización fai un chamamento a asistencia para seguir esta proba. Finalizada a competición, os participantes e os seus acompañantes disfrutarán ademais dun amplo programa de visitas guiadas pola zona. Pois así chegamos ao remate do noso informar desta semana. Xa saben que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Mentres tanto, poden seguirnos a través da nosa páxina web canalriasbaixas.com. Ata entón. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.